Exército. Ola parroquia, benvidos e benvidas ao Exército Meque Meque. Último e derradeiro programa da tempada 5 do Exército Meque Meque. E a verdade é que pasou este ano voando xa. A xente está chorando aquí a miña beira, están tristes. Ai, Dios mío! Que congojo! Pero todo bo remata. Era broma. Quedades vos en programa, jodedevos. Pero non vai ser pa sempre. Volveremos. Ima, pero que foi ao baño? Sí, parecía un baño. Unha cadena de váter, retrete, non? pero non. Pero volveremos na sexta tempada, espero se Dios quere. Que nada, que non pasa nada, que imos a descansar este verán, poñernos máis morenos do que está Xavi, que é bastante difícil porque Zanouras. Está negro. Para que me vexa a telita, Está Mira que cisnao. estamos, ainda non empezou o verán, Sí. Xa ves? Estás negrísimo. Traballar Como no se campo, chama? traballar no campo. Moreno Abrero, non é? Pero que non o teño, No, verdad? é que mirei no antes, xusto, levantei a Mirei no camiseta. antes. Sí, a que mirei. Espírete, en A plan, que sí. enseña todo. Levantei a camiseta e dixen, cabrón, O que non teño te a asmas. diferencia ¡No! esta marca. Meu! Mejor. Para a xente que só nos está Así. escoitando, Xavi acaba de mover un anel e ten literalmente o dedo branco debaixo do anel. Modo albino. Sí, pero estás blanquísimo, meu. Non Aí. se sabe aínda se é de merda ou é moreno, pero é impactante. Intentei rascar e parece que non sabe. No. Pero bueno, que iso, que todo vos remata, pero tamén todo volve. E esperamos, pois iso, volver en outubro, posiblemente. Así que esperade aí, que non pasa nada. E igualmente, haberá contido dos Meque Meque no verán. Ah, sí. Non prometo. Haberá contido. É verdade, Non fagas é aquí un certo. panfleto político, de plan, de prometemos que para a próxima... No, imos- haberá Preparar contido, fochancas e todo haberá o contido demais. non como podcast, é dicir que a xente que a mí está pendente do iVoox ou do Spotify, aí non vai haber contido, pero si no YouTube e nas redes, aí sí que vai haber contido dos Meque Meque. Chum, chum. Tanto da tempada esta, que ainda quedan moitas cousas por publicar, muchísimas, como cousas do verán. Así que estade moi atentas e atentos ao que pode pasar. Despois, por outra orde do día, antes de empezar co Ah, e orde do día? Sí. Ai, que non vin o panfleto, o tabuleiro, o corcho, non vin o corcho da entrada. Orde do día. Levantas a sesión. Aprobar Bueno. a asamblea anterior. Paso 1, caso cerrado. Punto 2, falar coa inmobiliaria para arreglar os ascensores. Pero E a fachada tamén, que Pero está non, aí con musgo. o que quería é mostrar unha cousa que nos fixeron chegar guau. con moito cariño que pon ¿Qué? para o exército Meque Meque, e é un agasallo que nos manda Eire, unha Meque fan. Eire, Ai. give me two line. E nada, Gracias, Eire. que ven con nome. Ah, Ven Con nome. en plan Como que nome? cada un ten o seu. Cada un ten o seu. Que Pero boa. Eire. Curradísimo. Vacila. Pero ti xa mirache. No mirei, só non sei Entonces que que vi dis que poñía- curradísimo. Porque se ve un pouco a través da... Non mi... Ai, bueno. Mira, este é para Xubi, De Eire para Xubi. Wow. Lidia, Mima. Martín, porque esta é Ojo. unha Meque fan de verdad que, aínda que non vea a Martín, está presente. Coñece a Toma, Deep Web toma, dos toma. Meque Meque. Aí, Podemos abrilo. podemos abrir. E a verdad que infinitamente Adrián, agradecido tes un a patín, Aire. non, Carlos? Tes un Sí, patín. teño un tamén Ah, para min. vale. A ver. Que? A ver, Morro a ver, de amor, a ver. por favor. E diría que son artesanais. No way. Pero mira que cousa tan linda. Pero personalizados. Son unhas chapiñas pa xente que non nos está desvendo con o noso Guau. nome. Sí. Que El guai. meu pon Xubi ou Xavi? Xubi. Toma. All right, Eire. E a segunda é por si perdemos a primeira porque nos conoces. Exacto. Efectivamente. Porque somos ten todo o tan xente sentido. panoca. Pois sí, Eire, infinitamente agradecidos. Queremos Eire. Iso que é unha Meque fan das de verdade,
das que siguen cada díxome, cada venres ven o programa. Bueno, agora tamén vou lanzar unha mensaxe dende aquí aos que non nos mandades cousas. Vos de que ides? A ver se aprendedes un pouco de ir. Vamos a dir, un xamón, un non sei, uns gusanitos, algo, pero mandádenos algo. Aquí. Pero sí, no, a ver, Mira que guai. Claro, eu vía a través da bolsa, porque é unha bolsa de papel. E bolsa spoiler. Porque eres un cheirón. No, e miras aí as cousas en vez de esperar un momento. Vin o que era e dixe, joder, tuveron que facer os de forantes unhas chapas dos meque-meque que os propios meque-meque. Somos ben desgraciados. Acordate cando prometimos de facer máis... Onde vai iso? Sí, Nada, de xente afiliada. Podo Non prometas nada. prometo que este verán Sí. Este verán, non este verán, ano. é dicir, a próxima tempada vai haber mercha dos meque-meque. A ver como mo argallo. Suadoiros, vou prometer por riba. Bueno. Suadoiros, Bufanda. camiseta, bufanda, Cerveza pijama, artesanal propia. Todo pack, meque. Fundas MK. po móvil. Bueno, a ver, unhas chapiñas seguro caen. Unhas chapas, sí. Ao mellor podes encargarlles a ir. Se se dedica a eso, Pois sí. nunca Todo se un sabe. detalle, Alianzas pode ser. profesionales sempre apareceron desta maneira. Pois, sí, pero unhas chapas sí que van a caer, Polo menos. Claro. Eso é fácil de facer. E uns colantes. Algo sí. así. Sí. Moitas grazas, Eire. Pois sí, sí. moitísimas, Pois, continuando co orde do día. Deberíamos de inventar que veña ou algo, non sei, ou polo menos que un día chamarnos ou... Home, sí que se podría ter feito unha Bueno, chamada sí, con ela. ou ¿ves? algo, jova. Sempre se nos ocurren Invitadas Ocórrensenos as mellores ideas cando xa estamos aquí e son demasiado tarde. Pero Xa. Eire, en algún momento podemos poñernos en contacto contigo. Por suposto, ti. Sí. Haz clic en el enlace de aquí. E ora cando di Eire que non, son normales, que non quero falar con vos, simplemente quería mandarvos unhas chapas. Me mandou a profe de plástica. Suélteme el brazo, señora. Pero sí, o cando... Bueno, non sei se anuncialo xa. Anuncio. Anuncia. Pero xa, o que? Se ao final non se vai facer, que facemos? Non pasa nada, desanunciamos. Vale. Para quecer, para coller folgos para a sexta tempada, Espera, que vou coller estábamos falando Efectivamente. de preparar unha pretempada meque en directo. É dicir, que gustaríanos, en principio xa pode haber algunhas localizacións confirmadas, para irmos facendo programas en directo polo país. Para ir quentando motores, digamos. Tamén abro a posibilidade Sí. de as persoas que nos estén escoitando neste último programa da tempada Ai, que boa. se queren ofrecer Un espazo. un espazo para Ou ir, diñeiro. ou cartos para ir facer o Ou programa a algún sitio que escriban os meque-meque, sexa por onde sexa. Polas precarias. Sí. Literal, Se tedes unha asociación cultural, un bar, Todo. Unha libraría. Unha libraría, Por exemplo. Un paceto, calquera cousa onde se poida facer un programa. Ou unha habitación. Nos imos, dependendo da Un habitación, convento. Depende como es esa habitación e que intencións claro. Se haxa. ten pecho non imos, vale? Pero Por fora. Claro, por fora. A ver, un programa no Motel Venus tampouco era mala, pero o mellor de pasarse un pouco de rosca, Ou unha iglesia, pero bueno, non sei eu. Unha Ai, igrexa, Unha catequesis Unha ermita. meque-meque. Eu nunha igrexa firmaba. Unha ermita. Sí, eu faría, A ver, Pues se bueno. Enrique Iglesias cantou nun mosteiro, non vou Pero iso é facer porque un- ten o apelido. Non é por outra cousa. Bueno, o meu apelido Pero sí. tamén pode valer. Pero iso, que se lanza esta petición ao aire e se hai xente que realmente lle mole, non é que haxa a posibilidade de que vayamos ali, nos miramos se é posible. Ou se non che gustamos, pero queres que tamén vayamos, tamén, Tamén. Non tes por Chío. que... Tamén. Non ten por que gustarche o programa. Podes pensar que lle pode gustar a outras persoas, sabes? Ou invitarnos e darnos un par de hostias. Ou festis, movidas destas así de, bueno, cousas culturais e tal. Aí xa está rascando profundo, Aí hai cartos de subvencións, Es que non sei non sei que pasa que non estamos en el son del camino. Sí, que non molaría, Que non molaría, Bueno, teño que dicir que os meque-meque non van a ir ao son do camiño, pero van a estar... Van ao resu. Van a estar metidos polo son do camiño. Eso é verdad. Van a estar facendo preguntas polo son do camiño.
Sí. Pois nada, iso que aproveitando a oportunidade por se sona a flauta e hai xente que nos queira, pois que será unha gozada ir se é posible. Sí. Claro. Unha limosna para unos leprosos. Se cae ben a data e o sitio, pois sería fabuloso. Porque ademais os sitios que medio están programados están ao lado. Sí, como a quen di. É como Non des tanta información por é como ir tocar a Springfield e despois a Shelbyville. Shelbyville. É o mesmo. É dicir, O sea, que imos a ver Tamiráns. Pero tamén temos unha preocupación moi grande encima que agora creemos que os espazos van a ser demasiado pequenos para a cantidad de xente que ides vir. Estamos preocupadas por un tema de aforo, Claro. porque nós agora mesmo estamos movendo a mesma cantidad de xente que no Belouro, máis ou menos. Claro. Entón estamos preocupadas, non? Por o Totalmente. recibimento, porque Hai que mellor... hacer un reserva previa. Mira, Lidia, quitachesme da No, boca no. eso. Eu sou hai que sincera. falar, hai que dicir as cousas claras. Cando temos unha doenza, cando nos preocupa algo, hai que exteriorizalo e a min preocúpame esta cuestión. Pois sí. Sí. Está ben abrilo. Claro. Agora estou imaginando a alguén, joder, que putada, íbamos los chamar, pero sendo tan potentes, a nos na taberna non nos collen. Imos co consultorio. Imos co programa. Sí, cabeceira. Ai, cabeceira. Como te pillei, Hostia, puxose blanco. A que botón lle dou? Que non me pasaron ningún audio. Cabeceira. Ahora que existen rollos de cabeceira. IA e cosas así, mira que non ter unha carallada ou algo así, pero bueno. Ou bancos destes de... Mellor que a IA é. Sí, é que agora todo o Detalle. mundo utiliza o Suno. Que é o Suno? Unha IA... Paco Uno. No. Suno máis uno son 7. No. É unha IA que fai música. Como Kiko Rivera, que ten un artista propio feito por él. Ah, sí? Sí. Que é o novo O sea, Gorillaz? que ahora... Mi madre, comparación. No, pero hai agora artistas que teñen o seu propio artista creado por IA. Entón xa están My creando God. un mundo apartado, en plan, outro subgénero Claro. de xente Diversificando. de IA, en plan de xente de IA creada por xente. Entón é como outro perfil Musiquía, claro. de... Musiquía. Musiquía. Que vai Claro. así. Me- Entón O agora hai outro mundo rango. está Entón fatal. din, en plan, como se for unha lista creada de IA por esta persona. Entón Xa como ves. un referente. Entón vai empezar a moverse ese bum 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 bum, entón ao final Spotify vai ser todo IA. No, pues E vai Spotify... haber un Spotify de xente humana. Pois e de IA. podían poñer como unha categoría. Entón sería Spotify IA. Sí, pois Spotify. en plan, non quero Spotifíate tú. un filtro, sabes? Non quero música IA, é que che quites. Estaría guai. Está complicado tamén. Sí, pero eso se vai monetizar para crear esa idea de en plan, Como solamente nos música para gusta personas, vaya por arreglar Dios. o mundo. Sí, enganchamos máis con a Silveira. Vamos co Efectivamente. consultorio me que Podemos arreglalo ben. Turu, gracias. tu, tu, turururu. Vale, empezo cas preguntas que xa estaban publicadas, é dicir, xa sabedes. Pero que nos vas a contar? O sea, o que vai a falar a xente ou que? A xente mandou preguntas. Vale, E pero nos- esa xente que vais a ver, como non están tan nas redes como a ti. No, Como? falo de vos, Ah, de vale. Xavi e de Lidia. Claro. Vale. Que ti biches a historia, que Vale, publiquei pero algunhas yo xente que está preguntas. escoitando isto non se Vale, de eso. eu Explica publiquei un pouco. nas historias Por favor, de por Instagram, venta xente. nas historias de Instagram Porque publiquei xente non ten Instagram. algunhas preguntas que Preguntas. mandaron preguntas. Ok. E eu publiquei nas para que a xente máis ou menos vira que de que iba o pau, o rollo este. Vale. Gracias. Primeira pregunta que nos preguntan seriamente, como lle digo a rapaza que me gusta que quero algo serio? Que colles, mírala e dille que era algo serio. Así. No, espérate, pero tens que dicirlo serio, porque senón non é convincente. Puf, pero eso non impón moito. No, supón que é diferente. Non impón. Eu porque aprendo Porque é a estas cousas seguridade. tarde. Porque é a seguridade. Logo O importante. o de estar temblando e nervioso non funciona. Pero mire, isto mi nai sempre me di, pa todo, sempre me dicía, e sempre me di, o non xotes, é dicir, de aí para arriba. Que perdes ti por preguntar? Quedaste sin preguntar? Quedaste sin a chucha. Hai que dar información sobre esa pregunta, porque como mellor teñen aí unha amizade, que sí que non, jijaja. Falta entón, detalle. Falta, falta contexto. Compi de clase ou do traballo. Ou é a súa prima, sabes? Joder. Ai, Dios Se é a mío. túa curmá, xa che digueu a resposta. Pero- Bueno, o que sei. E se é de sangue, no. Pues, sí, Aí no. Pues, no caso de que ríeste, eso pero- suceda, Política, no caso de que eso suceda, eu faría igualmente, pero tipo
pásame isto contigo, que facemos? A cama. Temos, bueno, temos un problema, cagámola ou non a cagamos? Imos a Sabes? orquesta que se remedie detrás do vos digo, escenario. ao mellor o único problema é a descendencia, pero despois ter unha vida plena poden a ter. Sí, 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 sí. É dicir, Sí, sí. En Arzúa hai dos primos que están xuntos. Moi ben. teñen fillos. É moi A ben. descendencia ben. O problema é que Por se ahora. esa descendencia sigue facendo eso. Aí é o problema. Claro, porque a mellor aparece de repente un rapaz un pouco hemofílico, un pouco... Un Carlos II. Cun ollo caendo, un pouco... Sí. Un pouco de defensas Un pouco baixas. xente mandíbula pa fora. descendiente de Hiroshima. Sí. Con anomalías. Cosas así. Ou non. Alguén nos pregunta, man, aprobarías Opus? É verdad que estamos xa en tempada de oposicións. Aprobarías Opus? Vou me poñer as gafas da vida. Sempre que parece a opción de todas as respostas son correctas, marca esa X. Proba así, vai a ver. É verdad. Sempre é outro lado Aquí rayado. temos a unha persoa que nos pode dar algún consello. Ti opositaches. Mima, está en silencio, No, no, Ese foi o deixáchelo- resultado, o silencio. Deixáchelo marcado antes coa broma e agora non quere colaborar. Sí, está... Pois queda sin chapa. Teño que decir que é difícil falarlle sempre ás persoas que están opositando porque todo o que digas lle vai parecer fatal. Pero tan sensibles, hai que entendelo, apoiadeos. Eu por iso che digo, non sei se vas a aprobar as opos, pero vas a ir e vas defendelas ben. E iso ninguén che pode quitar, porque o suspenso a mellor lévalo, pero que ti puxaches todo de ti pa aprobalas, Isto recordoume o consello anterior. O suspenso só tes. o suspenso xo tes. Solo tes que ir ali. E a matrícula xa Efectivamente. pagaches, fai meses, así que Sí, agora é o único que é sentarse diría- un día, unha tarde e palmar aí. A xente, por lo menos a xente que está ao redor da xente que isto máis é unha mensaxe non para a persoa que está estudando un OPO, senón as persoas que acompañan a xente que fai OPOs. Facedelle a comida, Sí, poñedelle unha lavadora, limpadelle o cuarto, facedelle entretedio de vez en cando, para que non estea sempre pensando nas opos. a vida fácil. Dade un paseo. Non nos saquedes sin correa, sabes? Porque son personas peligrosas. Xente Hai que que, hai que mirar de sacar Ladran a mínima. Levan moito tempo metido no Claro, puzulo, claro, non? tedme cuidado, levadelle un poquinho de auga por si se deshidratan Unhas polo gafas de camiño. sol, porque mellor a luz de fan. Esta pregunta é polémica. A ver. Que tractor é mellor? Un Barreiros ou un Ebro? Eu teño Un clarísimo. Husqvarna. Un Lamborghini. Decimos os dous a pregunta a Un John resposta. Deere. 1, 2, 3. Barreiros. Isto varía para un anuncio, para un Barreiros. Clarísimamente. Sí, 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 sí. Aparte que é marca galega. É como, Todo queda aquí. sí. É como Gadis dos tractores. Pero que compite contra Freud. No, a ver, ahora Barreiros creo que xa non existe. Finiquitao, non? Aí, Non desapareceu en Cuba. Non sei, igual existe a marca aínda, como Claro. pasou con Ebro, que agora recuperaron a marca e fan coches. Sí? mira Fusti. Que fusti. Estas cosas poden pasar. É verdad? Mira, Estas Fusti. cosas poden pasar que Sí, che compren sí. a marca, me refiero. Sí, Sí, no, sí. pero Barreiros hai un o de Barreiros era unha historia chula que a Franco creo que non lle caía moi ben Barreiros ou algo así era, e o tipo se largou para Cuba. Pero sí que facía uns camiños de la hostia, uns tractores criminais. Pero Espérate, non era... entendín. Este señor Barreiros, Barreiros é de primeiros do século XX. claro, pero E fixo tractores e camións aquí. quen lle caía mal a quen? Franco, caíalle mal Barreiros ou a Barreiros caíalle mal Franco? Coméntase, Hombre, marchou a Cuba a Barreiros é por él. Coméntase. O sea, Franco. O tema era que xa había alguén que tiña o nicho Claro. regalado. E como o Barreiros facía o ben igual, entraba igual a pesar de ter o Estado en contra, É dicir, que facía un bo produto. Sí, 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 sí. Pero sí. claro, Franco non levaba a súa comisión, Claro. o goberno non levaba a súa comisión, e o señor colleu esa largo para Cuba. Claro. E ali se iu fabricando cousas. Esa é a historia, creo. A mellor hai alguén que sabe máis a súa Os historia. mellores e dirá, perdímolos na emigración, eso é así. Seguinte pregunta. Descubrín que a moza dun amigo moeu por fora. Dígollo ou deixo vivir na ignorancia? A quen lle dis? A esa tipa Ou amigo. ou amigo? Porque se lle dis a tipa podes sacar deixo algo de aí.
ou deixa a, dixo deixo o vivir na ignorancia. Eu podo dicir o que faría? A ver. Eu faría o seguinte. Eu iría onde esta tipa e diríalle, sei que moiches por fora. Ou me das 5.000 pavos. Ou me das X cousa, ou eu digo yo, ti vas, no fondo, vas a dicir ao teu amigo igualmente, pero aproveítate da situación para que de volta ao teu amigo lle deas algo. É dicir, Ala. A Lidia extorsionadora, como me gusta. eu parezo boa, pero... Moi boa, No, pero de forma, é dicir, ao mellor dichei unha merda, no, aínda me saca do problema, non quero estar co teu amigo. Aí, xa cajaches un pouco, non, porque pues, está mal. Pero no caso de que realmente lle interese esa relación, tipo, Pero aí aproveítate tamén de xa está eso. demostrando que lle interesa esa relación, que pagaría 5.000 pavos. Non vale a pena unha persoa que moe por fora. Primeiro, hai que estar con xente decente. Eso é. Eu Touché. coincido Se queres moer plenamente. por fora, avísame logo, moes o que queiras. Eso é así. Pero avisa. Vale, agora poñovos noutro dilema. E se non, A ver. avisa. Agora poñevos noutro dilema. Quen moe por fora é o teu amigo ou amiga. E ti descubres Sí. que ese amigo ou amiga moe por fora e lle está engañando a súa parella, que é unha persona increíble, fantástica, boa xente. Teño relación con esa persona tamén? Claro, como involucra o xa, Claro, pero ao final tes esa é un relación nexo. de que pero a movida tomas é algo- o nexo, pero o nexo ao final é Pero tomas todo algo e esa persoa ti amigo. conócela, vela, non habitualmente, Home, pero falas co teu amiga ou amiga. En plan, un pouco, mira, joder, que ela non ten culpa de que como a xente que é, pero tamén dicillo a outra persona así un pouco. Poñeste non no feo, caso pero- de que sea boa persona, porque a min eu teño algunha amiga que se me di que moeu por fora, digo, tardabas. Claro, depende da situación. pensei que ibas a decir. Iba a chegar onde a miña amiga e voulle dicir ou me das 5.000, Tamén no, moer por fora está mal, chicos. Joder, Hai que está empezar con esas mal. bases. Pero se é o teu amigo ou tua amiga, séntalo. E dixe, espabilas ou que? Se queres moer por fora, faino, pero decentemente. Tamén podes decir, xa tardabas, dame 5.000. É como se moe decentemente. Espera, te estou pensando como podría sacar cartos desta situación sin perder o meu amigo. Non sei se me explico. Sabes? Unha conta falsa de Instagram En menos de 15 que días. que lle escribo ao teu amigo ou amiga. Non sei, algo habría aí para facer. Pero sí. Eu creo que moer por fora legalmente é imposible. Como legalmente. En plan, Xa, que te refieres con legalmente. como decías Pactado. ti, non? o De qué? que Hombre, está pactado de facelo de- ben. Non se pode... Home, se falades entre vos de ter Unha relación aberta, dis. No. Pero aí non moes por fora, moes por dentro compartido. xa. Moes por dentro. Cae a fariña fora da pedra. Claro, Pero efectivamente. É a mesma Xa. pedra. Eso. Sí. Eu como escoitei unha vez, non cambies 30 minutos rápidos por toda unha vida. E eu creo que... Ou a mellor sí, Pero que arriesgate, mellor- pero ser responsable e non joda a vida da outra persona. Pero primeiro, eu preferiría que é mellor deixalo e despois aterríscaras. Sí. Porque os cornos doen moito. Mira, eu coñezo Cando saen por aquí, doen tanto. Eu coñezo unha persoa que con parella que saiu de festa, ese día topou a alguén que lle gustaba, chamou a súa parella e díxolle: "Periquito, sinto moito, pero como estou a punto de poñerche os cornos e te quero moito e ben, Hostia. voute avisar de que isto vai suceder. Porque o estamos deixando, procedo a friquitaunan con outras personas." Eso é duro, eh? Eso é duro. Pero, pódeselle recriminar acaso que foi sincero? No, a ver, fixo ben. A ver, se dixo antes. É unha amiga, non? Sí. E na Estuvo cona da mal? súa amiga non manda ninguén. No, efectivamente. Pero... No. Estuvo malo polo teléfono. Está Sí. feo. Pero claro, eu entendo É que máis collelo no coche. momento. Collelo coche, ir onde esta No, persona, no. comentarlle, volveron da outra, demasiado trafiego. Xa o mellor pasasche... Xa pola tua cabeza, cando volves xa non tes ganas. Non sei se me explico. É un momento. Claro. Tamén, eu ahora chamanme e tal e digo, que ahora mismo, cando colgou o teléfono se foi a chingar por nada, sabes? É dicir, ver. joder, que pouco valía, non? Efectivamente. Duro, Se te avisan así tamén considérate como te trataba. No, pero en plan, un pouco sí, pero para que te actúen así contigo. Eso é. pero ben feito, tamén che digo. Eu preferiría iso a que te engañen e que che digan o día despois. A min déixame dormir Home. tranquila. A vos Sí. puxeron vos os tochos algunha vez? Sí. Ah, bueno, sí. Sí.
Parece que graciosísimo. Que me acabo de acordar. Bueno, te chamaron por teléfono. E me dixeron, vou a chingar cunha tipa ahora. No, pero imaginadevos o que me importaba esta persona tamén. Acabo de acordarme da situación. Sí. Sí, é certo, é certo. E puxéstedelos algunha vez? Sí, Eso. Sí. sí. Ti non dis nada, Ah, eu non. Ni fu ni fa. Ah, me puxéronmos. Ah, vale. E como vin o que doía... É como fixacho. Non. No, pero teño que decir, buah, Mira, que se sabes vais excusar. vou xustificar os meus cornos, espérate. Estaba nunha relación bastante chunga e foi o que me fixo darme conta de que eu non necesitaba estar nesa relación. Entón, bah. Un pouco así. Tamén. Sí. De ver un pouco como o cambio de unha temporada así como moi larga de indecisións e así, ver como un paso distinto e foi como un cambio. Claro, a ver, é que se estás... Entón, a partir de eso... Estamos animándonos a poñer os cornos para que te deas de conta de algo. No. Claro, é que se estás moi mal... Eran outros tempos tamén. Vaya éramos terapia. Eran os 70. No, pero éramos máis inocentes, jova, pero pasaron uns anos, moitos anos, pero tamén ainda era un proceso de maduración. Usábamos cueiros, coñecemento persoal e todo. Ela estaba en quinto de parvulitos, eu en sexto. Eu tiña 27. Xa, é movida. É que... É movida. Eu teño que dicir tamén unha cousa, non puxen nunca os tochos, pero sei que eu fun el outro. Esa persona. Eu sabía que eu era a fulana. Eras a fulana. E non me importaba. Claro. aí non, A aí para todos nada. nos gusta ser un poquito eso. Claro. E despois, cando nos puxeron a ben, dixen, doe demasiado, arrepíntome muchísimo de ter feito eso a outro chaval, a outro pobre chaval, e dixo, Lo siento nunca máis. mucho, no lo volveré a hacer. No, Carlos esos días mirándose ao espello en plan, ¿por qué seré tan guapo? no, era un rollo en plan, pintándome con unha barra, furcia, solo te queren polo que te queren. E cortándome o pelo. ¡Qué guapo estás, Carlos! ¡Qué guapo! ¿Cómo era de padre de familia? Sí, era moi así con a... Puedo pintar labios. Es una furcia. Poco xe de moi. Siguiente pregunta. Wow. Sodes dos que cean o volver a casa de festa? Non. Por qué? Porque xa non hai restaurantes ni sitios de, Home, parece que unha... de comida. O sea, A casa, volver a casa. no, pero cando chego a casa, Uns Sí. espaguetis. non de camiño. Depende. Dos que cean o volver a casa. Es decir, chegas Saes de a festa, Ah, casa. vale. O volver, chegas- o chegar. Claro. De volta a casa. Borracho. Non de camiño. Depende. Se sabes unhas 8:30 da mañá, non. Porque xa non E estou almorzo. cenando. Sí. Almorzar albóndegas. Entón, Eu abro a neveira, digo que podo picar, que sea fácil de facer e que non me poida a min romper moito a crisma. E collo un cacho queixo. Cacho queixo, un yogur, de repente, algo sinxelo. Para eu cenar contundente ten que haber alguén ao meu lado que se ofreza a facer a cea. tamén influye. Que que Se me facer a compra. cea despois de sair de E se festa. houbera un tupper na neveira con comida? Pa diante. Eu antes era mítico de deixaba sempre unha empanadilla ou algo para ter de emergencia, sabes? Aí en plan de chegar, Que boa esa. pero o mellor é Pero- beber auga para non ter resaco día Pero seguinte. rompía, ¿sabes? En plan, con martelito, en plan... empanada. E quedaba sin dentes. Clink, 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 clink. Todo congelado. Nin esperaba a poñer no micro. Pregunta filosófica. A que cheiran as nubes? Oi, por favor, quen es? Poden ser as nubes de 12. Entendo que as nubes do ceo. Se as nubes do ceo, claramente a produtos químicos que bota o goberno. Ah, eu pensei que era o Google Drive, sabes? A nube. Ence. Eu pensaba que era a nube de o Google Drive, sabes? En plan, que cheira a nube. As nubes, Non sei que responder a isto. A fresco. Ai, xa sei que responder. A ver, A a palabra petricor. esta chula. Sí, a petricor. Petricor, Imagino máis cheirando a iso. A petricor. Sí. Pero que cheiran a Martín. A Martín. Sí. E que ule Martín. Acércate, e xa verás. Tan. Iba a decir que non ti... Iba a decir que as nubes tamén seguro que cheiran moito a humedad e xusto dixeches a que cheira Martín e iba a decir a humedad, pero non por eso, sino por... De repente Martín Que cheira a sí, que humedad. sí, intenta arreglarlo agora. Cantas vacas tedes?
A do coche. Chega. Tuxe. Poucas hai agora xa, Hai que illas quitar. Hai poucas, Eu teño unha mini vaquita dunha figura do Zelda, do de Phantom Hourglass, creo que en plan tiña como unha colección de minifiguritas. É o único que podo aportar de vacas, literales. Me encanta. No, perdón, teño unha vaquita de Milka, así chiquitina. Que guai. A teño en casa, así en casa dos meus pais. Ese é boa, Esa sí que é a única oficial, outra é moi pequeñita, pero esta un Pero pouco conta máis. igual, Sí. Conta igual. Pero ten como unha base máis plasticosa, pero outra máis peluchito. En Vale, Arzúa por dúas, temos vale, teño dúas. En Arzúa temos un paso de vaca. Oficial. Ai, verdad? Vale, como ter vaca, porque eu paso por aí todos os días. Bueno, pero Si tiene todos. el teu paso de cebra. Pero Paso de vaca. acaban de preguntar se teño vacas. Eu digo, teño un paso de vaca. Porque me pertenece como ciudadana sí, vale. del mundo. Bueno, entonces sí. Punto. E ti, Carlos? Eu non teño. Vale, que rotundo, que resposta tan cerrada. Tiven, porque eu son da aldea. Que ti veches pintas? Eu tiña Rubias. vacas do país non tiña. Eu tiña a fresona esta que ven de fora. A que dá moito leite. Que está coméndose por dentro Martín ahora mismo dicindo, que vais a ver de vacas. Falando de vacas, anunciaron xa mis vaca 2026. Xa, é verdad. Guau, Agarradevos. Chega o concurso do ano, Sí, sí. Sí, ó. Fora bromas, Hai xente de fora seguindo. Encántame que fagan referencia a RuPaul co tema das vacas. Sí, sí. Porque, digo eu, Tal cual. Galloso sabe quen é RuPaul? No, evidentemente, pero, oye, a referencia ao mundo drag fana de O maravilla. mellor agora meten como euforia, sabes? Galloso mirando euforia, en plan de que? Imaginaste que trae unha vaca travestida ou algo así. Non, pero non a traen travestida, molaría. Pero traen a... Moi guapas. Moi guapa, claro. E poñenlle cancións de pasareleo. Sí, pasarele. É que eu nunca vin, Non, Sí, a gala. No, nunca. Joder, pois mira que un... son bonitazas, Eu ano pasado acertei con quen iba a ganar. É que antes Sí, tenemos que facer porra, a ver se nos invitan a facer aí Antes- comentarios. xa había mis vaca. Sí. Eran amio. Iba a salir, mirabas as que máis che gustaban e di, esta. Ou en Silleda, tamén, non? Ou Santa Comba. Que estivo Vila de sendo... Cruces. Foi agora estas semanas a feira, por certo. As das vacas. A da Semana Verde, non foi? Oh. Sí. Había hasta concurso canino desto que teñen que facer o percorrido e todo. Sempre guau. me esquezo de ir, tío, apetece un montón ver esas cousas. Sí, que eu vi fai unhas semanas en plan un campeonato de Estados Unidos, así, de dos cans e todo ese... Hostia, que digo, planazo, Hora e ir ver media, tratores, mirar sementes... Flipa. Ver os cas facelo o circuito. As pruebas esas. A mellor cita, a mellor vida. mellor cita non o vas a topar. É verdad. Outra pregunta. Esta non sei se a responderemos, a verdad, Que? Que foi da rapaza que estaba a piques de conseguir o teléfono de Miguel? Meu, Hai xente que se acorda desto, meu. Eu creo que é mellor deixalo nunha bonita historia. Sí, non? Sí. Ojo, cuidado. Porque nós temos información privilexiada sobre quen é esta persoa. Sí. Que pasa que, claro, non imos agora a botar por A fora. desvelar todo aquí, E desvelar todo el pastel. Claro, está feo. Xa pasou demasiado Pero tempo. está ben hai que cousas- comentaran Aparte- isto, en plan de xente que sigue aí bastante Sí, sí. o pé da letra. Que cotillas sodes! E aparte, agora esa rapaza xa está a outra vida. Sí, É xa dicir, está facendo está outras saindo cousas. Complex. Sí, está no Vaticano ahora, creo. Es unha superestrella. Fuck. Outra pregunta tamén. Que foi de Toldos Gómez? Pois siguen as Ali siguen, sí. Valles ben, creo, Sí, a ver, Toldos Gómez patrocinaba este programa, pero deixouno de patrocinar. Que botades de menos o turuxo, Sí, que é ben verdade. sei. Xente que pasa por aí por Arzúa e ve Toldos Gómez e despois dime, pasei por todo. Gómez! Este programa está patrocinado por... Ese tol onde está? Botámoslo de menos. Tives que dalo. Había que dalo. No, pois debe estar na casa dos meus pais Ese toldo enrollado. deron non lo eles. E non se pode sortear, ou algo. Para que queres sortear un toldo? Joder, hai xente que non digo. ao mellor ainda montamos o toldo Ainda algún podemos día en facer algún un sitio. algo, sí. Cando bueno, nos vale. chamen para ir estos baretos. O a Toldos Gómez. A fazer ali un programa no medio da nave.
Ti vai collendo uns ferros para sujetar No, o pero toldo verdad, a ese. relación con Toldos Gómez moi ben. Fantástica. Sempre moi ben. Sí. Só que eles pois teñen outro tipo de patrocinios Claro. e non casaba co patrocinio dos Meque e xa está. Claro, a vida avanza. Nós avanzamos e moi ben non nos vai, pero está ben, está ben. Con orgullo, Si sonrisa. hai outra empresa que se queira ofrecer a patrocinar, está aberto aquí. Mira, aquí abaixo hai un sitio para poñer logotipos e tamén Rótulos e neones. cacofonías durante o programa. É Sí, verdad, sí, un sí, sí. neones aquí non molaba. Xa mirei, son carísimos. Xa, pero non molaba. Alguna empresa de neóns que queiran poñernos os Neóns Gómez. Neóns Gómez. Goesh, porque son portugueses, Goesh. Xa non me acordo como era. Este Ok. programa está patrocinado por Toldos Gómez. Xa non me acordo. Esta empresa E non te Se me acordas? acaban de poñer os pelos de pita, Oye, oye. Esta empresa glamurosa de Eso Arzúa é verdad. patrocina este programa. É verdade, está glamourosa. Glamourosa. De Arzúa patrocina este programa. É verdade. Queremoslle ben, confiaron en nós, deronnos ese pedazo toldo. Precioso. Demostramos que o tema de marketing, de meter o que sería a promo dentro do propio contido do programa é infinitamente mellor que meter un anuncio. Total. Home. É que a xente agora vai por Arzúa, pasa por diante da fábrica e din Toldos Toldos Gómez. É que- Tráfico parando ali e todos Toldos Gómez. É que funciona. Seré del 5 ou 6 o que fixestes, pero funciona, Un montón de probablemente. coches cas balizas e xente gritando todos porque quedaban aí quietos. Unha quedada diante de Toldos Gómez a berrar Toldos Gómez. Como os fora o de Son Goku, sabes, poñendo así as mans para dar energía. Pues Nenos, apuntade ao ceo. Vale, última pregunta. Sí, Sodes Bansky? Sí, no. claro. Sempre. Que? Un pouco meque Bansky. Sí, Ten cara De de ser- meque. sí. Estaba claro que nos ian pillar en algún momento. Traballa na oscuridade, Claro. fai cousas falcatrueiras. Revolucionarias. Molan os grafitis. Mola grafitis. As pintadas. Fai cousas así con doble sentido. Ajá. Está guai. Intenta sacar pasta de calquer lado. Montou un centro de atraccións, non? De atraccións? Sí, el Nevermind este, ou como le chame. Nevermind. Pero é unha crítica A que? aos parques de O Walt atraccións. Disney, bueno. Claro, eu sí. son como non me importa, ¿no? Conteimos que teño un colega que ten un Sí, hombre. objeto de Bansky. Sí, hombre. Sí, Un que? un colega meu. Que va? Que ten que? Unha peza de Bansky. Cando tivo a página web esta, Sí. pois accedeu á página e... E canto lle costou? Moito. Sabe a cifra? No. Podes de... No. Bueno, caro. 6 cifras. Canto de caro? Danos unha horquilla. Créome bronca. ¿no? Tampouco De sei. repente. Non me acordo. 6 cifras. Creo que no. Pero 4 ou 5 sí, eh? De 4 a 5 hai moita diferencia, Pois 4 fijo. É dicir, que pode ser entre 10.000 e 99.000 pavos. 4. Pois eso. 4 cifras. Entre 1000. Ah, Deixa, é de letras. Eso é 5. Pero a mellor as cinco cifras podía ser de decimales, tampouco nos... E nada, ten aí. No... Pois se son 4 cifras non é para tanto. Compro eu. Bueno, a ver canto Me cago en cho un vende de ahora. Bansky. Me cago en la Ao mellor dentro de 5 anos... Vive aquí ao lado, Véndese por pesetas outra vez, Estas cousas nunca se saben. Bansky. Bansky. Vive aquí ao lado, Bansky. Sí. Vive en Los Ángeles. A ver, chicos, estámonos contradicindo. Dixamos que éramos Bansky. Non podemos dicir que somos Bansky e de repente falar del como se non o conocéramos, sabes? É para É que somos Bansky, en plan, é un sobre colectivo. E se montamos un grupo este nos chamamos Somos Bansky. Toldos Bansky. Somos Bansky. E Somos tocamos. Bansky está guapo, Somos Bansky. Está... Ten chicha. Ten chicha, Ten ten... juguillo. Somos sí. Bansky. E pois nos denunciará. Pero nos fará máis famosos aínda. Bueno, sí, noticias aí de repente. Uns matados dixeron que son Mira, Bansky e agora bueno, lle están sí. denunciando O que por pasa actos que- vandálicos. Claro. Mira, esta parede que pintaste des no 93 Que pon Altrinón. al trinón, pois vos vais a salir moi caro. Israel pedíndonos que vayamos para lá porque pintamos un rollo nun dos muros. Pero mira, poderíamos poñer Somos Bansky con V e con Q. Como se escribe Bansky? Con B con e B con K. e con K. Sí. Pois se poñemos Somos Bansky Con V, eu deixaría V só. con O- V, Bansk sí. e con K. É que cabo me parece como as zapatillas Vans. Ya. Bansky, Vansky, el cielo de las Vans. Wow, Somos wow. Bansky. Como che funciona o cerebelo Ese é o hoxe? problema, E teremos de mascota a Bolín.
Oye, foi moi ben a festa da bola. Non sei se alguén se pasou por ali dos que eu animei 7 veces no programa do outro día. Esperemos que sí, por favor. Pero moitas gracias. Son bolín. Bolín. Cocaín. Empanadín. Fan o mellor xuntoiro neste mundín. Mima. E sacamos un libro. Mima. Los tutti frutis, pero de Todos Galicia. En Somos Vansky. Mira, ti podes facer a música. Eu poñolle as voces. E eu a pandeireta. Bolín falaría como así como un volado, non sabes, eso é Bolín. bolín. Empanada sería como, son empanada, ¿sabes? Porque empanada é como A ver más ahora, fancy. a ver ahora, Y coca. cocaína en plan, ¿sabes? Como ¿Tienes una monedita? joder, no, ¿sabes? Así, como un poco como naranjito. ¿Sabes? Como de esa época. Claro, como de la movida. Deja que tienen las monedas en la fuente que vamos después nosotros y las cogemos. Hostia, el bolín lleva un bolo encima y la empanada lleva una empanada. ¿Cuánto le vamos de Ay. 41 minutos. Esa eu sentía que íbamos moi Ay, pero quedan más preguntas. No, era a última. Ah, bueno. Jova. Sí que quedaban. O que pasa é que non nos dou tempo a respondelas. É verdade. Tuvemos 150 de Claro, que tengo aquí un pergamiño preguntas. vindelo, chaval, e tan largo que tivo que recortalo. Claro, é verdade. Había Polo tantas, tiñamos tan pouco tempo para o programa. Eu hoxe vin a caixa de preguntas e dixen teremos tan poucas que terei eu que facer agora como que mando unha pregunta eu tamén. Pa E despois completar. dixen, no, vou confiar, mínimo 5 temos, porque máis ou menos 5 amigos entre os 4 damos feito. Pois teño E que familiares e demais. Teño que dicir Claro. que xente que eu coñeza, ninguén. Sí, todo A xente mellor estranxeira. é xente que vos coñece a vos, pero que eu coñeza, no. Fantasía, Eu creo maravilla. que, ademais, eu E nos pensando que eras xa- popular, Carlos. No, eu xa hai xente que é moi fan dos meque-meque porque se ve. E hai xente que pos unha cousa e ao momento xa pas. Pimba, chácala, pumba. Moi ben, moi ben. Pun moi xaca ben. laca laca pum. Agora di a verdad, a que che preguntou por Miguel era a rapaza. Fixo por despistar. Bueno, sería eso xa un clip. Direi que era unha rapaza. Biches, biches. Era unha rapaza. Guau, guau, Ou polo guau. menos a foto de perfil era dunha rapaza. Claro. Que eu non lle entrei no perfil, non sei que Porque era, ao final Porque era un bot. acabouse sabendo que era muller. Ou era Miguel desde outra conta. Imagínate. Mandamos un bico a Miguel dende aquí. Ai, jolín. sauditos. Que el debe estar coa segunda pregunta. Co das opos. Co das opos. Dalle caña Exacto. aí. Dalle caña aí. Aplícalle un último esforzo. Pois nada, chicuelos, remata a tempada. Para min pasou voando, Tío. Hostia, mira que vivimos cousas e que falamos cousas aquí, pero a vida pasa correndo, Sí, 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 sí. Se É non moi nada forte. pasa, xa volvemos a outra temporada, Sí. E máis heavy é que saltoume un recordatorio. O rollo empezou en outubro de 2021. Que Estamos xa a Guau. mediados de 2026. Que barbaridade como co corre o ano tempo. xubilámonos, chicos. Isto é fuerte. É heavy, É forte, forte. Pois 21. 2021 empezamos. Hola, va, boa. Que Eu creo que o primeiro programa que gravamos foi en Con outubro. mascarillas? No, ainda No, ese non non. había. Como No, que no, no, Que non mentira 21. Sí, pero non era con máscaras, no. Se podíamos estar sin Home, eu mascarilla. acordome do primeiro programa. Hola, chicos. Hoxe empezamos os meque-meque. Que eras Blas? Eras Epi, pregunto. Hola, Blas. Tengo no, como era o de o de o que tiña pis todo o rato. No, tengo sed. Ese era EP. Bryce era o alto. Que era, Bryce decía, vale, te voy por un vaso de agua, pero te vuelves a dormir. que era que en galego era Monte Castiñeiras. Ay, por Era favor. Bryce. Que heavy, Bryce e Epi como lle chamaban. Epi. Epi. ¿Eh? Epi e Bryce. Equipamento. É que Blas en galego é Bryce. Que tamén quedei flipando cando me enterei iso. Euxía Eugenia, como te quedas? Hostia. É loquísimo. É que meu can se chama Blas. Ten dous nomes. Pero se chamaba Miguel. Ese era o que se lle iba a poñer, pero ao final non cuajou. Cachis. Pero sí, chamase Mouro Blas. Mouro Blas. Mouro. No, Blas. no, Blas Mouro, perdón. Blas Mouro. Chamase Blas Mouro. Blasfema, pero vamos a ver, Blas pero ti Mouro, como, mi má. como lle pos dous nomes ao can? Pois ten dous nomes. Pero de que vas, de chamase noble? Blas e Mouro. Ahora só lle falta 4 apelidos. Fora coñas, non é broma.
dos nomes. Ten, o can. ten máis casta o teu can que eu. Sí, non fora coñas. En fin, Ten en unhas fin. pintas. Pois nada, xente, un placer compartir outro ano máis con vos. Igualmente. Xa sabes. Estás pensativo, Martín. Martín está hasta o carallo. Hoxe, sí, está entre estou hasta o carallo. Quere ir tomarse unha caña, Dá má sensación. fai calor. Podes confirmar? Mira. Ui, ui. No. É como un gato. Que pausa dramática. É solo cando el quere, Sí, punto, como un acabouse. gato. Os gatos é igual. O can, o can. Ben, Toby. Martín. Martín, como era a canción? Será na. Martín. Martín. Lo pasaremos genial. Nunca a escoitei. Bueno, porque es moi bello. Joder, Mima. No me quites no. Ay, que Vos tedes, pensei que me Mima, ibas a non deixar sabes sin volumen. que tengo poder. Tedes unhas eclipse tirando vos cousas que é unha barbaridade. Hai unha guerra montada entre Pero Martín e Maísa. sí, é unha cousa que Pero sí. querémonos ben, a que sí? Pero sin sentido. Claro. A ver, que? Pois nada, Acabamos. que me estou triste porque non quería acabar, pero hai que acabar. Está costando. Pois nada, Acabar. moitas grazas, Xubi. Moitas grazas, Lidia. Gracias a ti. Moitas grazas, Martín. Moitísimas grazas a todos e a todas vos. E que nos vemos en outubro de novo, se Deus quere. Así que E no verán, home, se temos máis cursos. Non, a nós non. Ah, bueno, pues entonces nada. Non vos Pues poñades nada. moi chulitos, como mellor nin Ala. volvemos. Eso. Así que- Pero nada, estad atentos porque en setembro pode que haxa programas en vivo. Así que estad atentos aí ás redes sociais e tamén ás plataformas de podcast que se avisará por se queredes vir a vivilo en directo, a estar con nós, a falar con nós. Este consultorio, pois facelo en persoa, por exemplo. Por exemplo. logo. Así que nada, que sexades moi felices. Mua.